solicitado polo BNG para tratar o asunto de saneamento na ría de Vigo. Espérate, a ver, que eu non mirei, a ver, faltaba o vídeo. No, igual non hai. Non hai, me parece máis. No. É un tema que, bueno, se tratou varias veces neste pleno. É unha situación que creemos que é urxente, porque, bueno, así son cuestións que están faladas, tratadas co propio sector. Bueno, hai non só que simplemente queremos ter este pleno, é unha serie de iniciativas coas que contamos, agardamos contar co apoio de todos os grupos, en tanto en canto entendemos que é unha cuestión que nos preocupa a todos, é unha cuestión que debe unirnos a todos, é unha cuestión que forma parte, ademais, que o sector productivo estratégico e fundamental do noso Concello. Entón, vai por diante que, por parte deste grupo municipal, toda a vontade de acordo, toda a vontade constructiva e toda a vontade de que poidamos traballar todos xuntos por algo que creo nos une, como é o saneamento da ría e como é a defensa dos nosos sectores productivos estratégicos. Polo tanto, non é unha iniciativa que digamos que xurda en exclusiva do BNG, sino que é algo que está negociado, pactado e falado co propio sector. Constame que o sector tivo tamén xuntanzas con este goberno a posteriori e creemos que, bueno, pues que é algo que debe unirnos, como decía. O saneamento da ría debe ser unha das prioridades deste Concello, debe ser unha das prioridades de calquera administración, en tanto en canto é un elemento fundamental para a nosa economía, para o noso medio natural e, polo tanto, exixe, por parte de calquera administración, pois unha actitude proactiva, unha actitude encamiñada a coidar pois un recurso ambiental, un recurso paisaxístico que produce pois tanta riqueza e, ademais, que produce pois un marisco de tan altísima calidade. Pero, polo tanto, estamos a falar dun sector productivo estratégico, hai máis de 200 familias que dependen directamente neste Concello deste sector productivo e, polo tanto, o mar non é só un axente dinamizador da economía local en Sotomayor, sino que é un propio motor da economía deste Concello, en tanto en canto os ingresos que se reverten nos mariñeiros fan que se dinamice toda a economía de todo o Concello. Coidar o mar e coidar o noso Concello. Polo tanto, nós creemos que a nosa obriga acadar un acordo. Insisto, a nosa vontade e a nosa intención é a intención constructiva, absolutamente. Ademais, creemos que as propostas que aquí traemos son propostas que poden ser asumidas absolutamente por todos os grupos, esa, dende logo, é a nosa intención, por suposto, a toda a marxe de negociación e de acordo que debe ter esta actitude. Polo tanto, nós creemos que debemos devolverlle a ría, pois, cando menos, unha pequena parte disto que nos dá. Tivemos reunións co sector, así nos lo traslada o propio sector, así nos traslada estas demandas, todas e cada unha das que aquí están o propio sector, están faladas con eles. Constame que en algún caso algunhas tamén se falaron con ese grupo de goberno, por outra banda é absolutamente lóxico e normal, e, polo tanto, creemos que podemos e debemos acadar un acordo. A cuestión fundamental ven, bueno, pois, polo anuncio que se fixo por parte deste goberno por Augas de Galicia dun investimento de 2,5 millóns de euros, anuncio que nos aplaudimos no seu momento, tanto que unha reivindicación de vello do propio sector tamén que estaba aquí, a reivindicación de saneamento, mais a nos preocúpanos que se analizamos os investimentos da Xunta, no apartado de aparece en Augas de Galicia, ese investimento non aparece por ningún lado. Si é certo que aparece unha partida de medio millón de euros para mantemento, que en ningún momento pode ser investimento. Entonces, bueno, nos, lóxicamente, o que creemos que debe unirnos, o que creemos que debemos reivindicar como sector, como Concello, como administración, na que existe un sector productivo fundamental para a nosa economía, é exixir que se clarifique onde está ese investimento comprometido, exixir que se inicie de inmediato, en tanto en canto é algo urxente, que se executen eses investimentos, exixir que se nos clarifique cales son as partidas e onde están, e exixir tamén, bueno, pois que estas cuestións, como decía, se executen de maneira inmediata.
Creemos que é algo fundamental, é algo demandado polo propio sector, creemos que 7 meses despois, cando menos que nos orzamentos aparezan partidas moi superiores para depuradores, para edades, por exemplo, como a de Rianxo, bueno, moitas outras, non? Pois creemos que, bueno, que non apareza os investimentos para o Concello de Soutomaior, pois nos creemos que merece, cando menos, pois que se nos explique que partidas vai haber, de onde van sair, que se poñan nomes e apelidos. Simplemente, se hai vontade de que esas partidas se executen, ademais se executen xa, creemos que esas partidas deben aparecer. Que se clarifique tamén pois, onde están recollidas. Cando menos, no que nos analizamos, estudamos dos investimentos deste ano, non aparecían, e máis, o BNG presentou unha emenda aos orzamentos da Xunta reclamando que se establecesen partidas específicas superiores incluso a esa contía de 2,5 millóns de euros para o saneamento das depuradoras, e o grupo de goberno do PP votou en contra. Entón, nos non en ningún momento estamos a decir cal é o procedimento administrativo. Creemos que se esas partidas aparecen de outro tipo de fondos que non aparecen recollidos nos orzamentos, que se nos diga onde están e que se nos diga cando se van a executar, porque creemos que iso é algo urxente. É dicir, polo tanto, dende este pleno, o que creemos é que debemos apostar por ese acordo. O acordo pide simplemente, e veredes que son puntos nos que eu creo que podemos e debemos estar de acordo, que se exixa a Augas de Galicia e a Xunta de Galicia, por extensión, a través dun escrito, burofax, un escrito que se considere, o inicio inmediato das obras de saneamento para a sedar de Arcade e de Comboa. E insistimos, o inicio inmediato. Creemos que é algo urxente. Creemos que isto é algo que todos podemos asumir. Creemos tamén que se esas partidas se nos especifiquen e que se doten con partidas específicas para o Concello de Soutomaior. Creemos tamén que podemos e debemos asinar todos os grupos desta corporación un compromiso para que investimentos como son o canon de saneamento que acabamos de aprobar para a xudicación de Augas de Galicia se invista no saneamento de todos os barrios do Concello e na mellora da rede de separativas. É tamén unha demanda negociada e falada co propio sector, insisto. E, por último, creemos que é importante, tamén o dicemos o sector, que se articule por parte deste Concello, hai mecanismos a tal efecto, unha partida de cando menos 20.000 euros para paliar os problemas que está vendo na ría pola mortaldade da meixa deste ano. Constame que algo tamén está falado, por lo tanto, nos creemos que está falado tamén co sector, o sector con esta situación, e creemos que é algo que se fixo noutros casos con esas cantidades, pero creemos que a situación require un compromiso por esa banda, xa se articularon noutros momentos, e creemos que é algo necesario. Coidar o mar, insisto, e coidar o noso Concello, e por parte do BNG agardamos, e insisto, a nosa vontade é absolutamente propositiva e constructiva, e creemos que un sector productivo tan fundamental e estratégico para o noso Concello como é o sector marisqueiro, o sector mariñeiro, pois require de nós este acordo. Vamos a ver, foi unha pena que non pasara o acordo antes, non? Porque o lógico sería traer aquí xa un acordo, polo menos, para poder debatilo antes, non? Quer dizer, vir un acordo aquí directamente, pois ao mellor poderíamos puntualizar moitas cousas, porque sería o lógico, unha vez que se pide o pleno extraordinario, pois saber de que acordo queremos chegar, non? Iso sería o lógico e normal para que o puderamos ver, estudiar, incluso aportar ao mellor algunha cousa. Pero, bueno, non se fixo así e, por lo tanto, así nos gustaría que fora. Nos, vamos a ver, a actitude proactiva deste equipo de goberno creo que non pode quedar en duda nunca, porque estamos a falar dun dos concellos máis saneados da Ría de Vigo. Quer dizer, e digo, ademais, con coñecemento de causa e ademais, moi orgulloso delo, porque a inversión que se fixo en saneamento neste concello non se fixo en ningún concello proporcionalmente ao seu tamaño, non se fixo en ningún concello da Ría, non? Nós temos, pois, non en todas as casas do concello, pero si en todos os lugares do concello, agás, pois, o que nos queda que é as Cortellas, non? Que fixos unha primeira fase, pero no resto dos barrios do concello
tanto de Soutomaior como de Arcade, sí que estamos presentes, xa digo, non en todas as casas, porque é imposible chegar a todas as casas, pero sí en todos os barrios, e a partir de aí, pois estamos facendo pois un despliegue paulatino en dentro dos propios barrios, para todos que afecte a maioría das casas, non? Hai dúas depuradoras, como sabedes, en Soutomaior e en Arcade, e fomos absolutamente generosos e solidarios cos nosos, cos concellos limítrofes, non? Como son Ponte Sampaio e Vilaboa, que estamos asumindo pois unha parte, unha parte do seu saneamento, o cual neste momento o mellor pois nos está xerando algún tipo de problemas, non? Pero bueno, está naquel momento parecíanos que podía ser e así o fixemos, non? Efectivamente, nós tuvemos unha primeira reunión en Augas de Galicia na que estuvo presente pois a cofradía de Arcade coa súa patrona e o seu vicepatrón, xunto comigo, e naquel momento pois se nos anunciou efectivamente que esa inversión da que estamos a falar de 2,5 millóns de euros para as dúas depuradoras, para Arcade e Soutomaior. E o 17 de xaneiro, antes de que este pleno fora pedido e antes de que me reunían tamén en Augas de Galicia coa nova presidenta, efectivamente, para pois ver que pasaba con este tema. Bien, o tema é que están en fase de remate dos proxectos das dúas depuradoras e efectivamente figuran, non figuran nos porque non son fondos propios da Xunta de Galicia, e figuran no que se chama PO-FEDER, mellora dos sistemas de saneamento e depuración. E figura o en actuacións de saneamento e depuración de aguas, que está da Xunta de Galicia, Consellería de Dirección Xeral, dentro deste programa de actuacións de saneamento e depuración de augas, de fondos, xa digo, fondos PO-FEDER, figura unha partida de 1,5 millón para a depuradora de Arcade e 1 millón de euros para a depuradora de Soutomaior, que están no anexo de fondos FEDER. Que pasa? Que estes fondos FEDER se utilizan cando están feitos os proxectos e se licitan. Por iso non figura na partida, porque non son fondos da Xunta de Galicia. E máis, figura, estáse redactando proxectos de 1.552.000 para Arcade e 1.034.000 para Soutomaior. Por lo tanto, estamos nesa fase final da redacción do proxecto e, posteriormente, sacarán a licitación. Nós estamos facendo un esforzo, de verdade, tanto en mantemento como nas melloras de pluviales. Xa temos zonas, o casco urbano de Arcade prácticamente está, vamos a ver, desde o Calvario, José Solla, Roxero Landeiro, Estrada de Soutomaior, Cochón, Carballal, desde o colexio. Hai unhas zonas xa importantes recollidas. Aquí en Soutomaior está todo Alexandre Bóveda, está incluso unha zona de Lourido tamén con separativas. No rural non é fácil. Primeiro temos que chegar co que é o de residuales e posteriormente pois habrá que chegar con separativas. No rural é moito máis difícil, tanto no de Arcade como no de Soutomaior, é moito máis difícil o tema das separativas e iso sí que crea un problema pois a hora da depuración, non? Nos sempre nos preocupamos por isto e, temos a suerte de que en sanidade sempre nos fan analíticas das playas, non? E a catalogación, pois, as playas que están máis cerca precisamente das depuradoras é de excelente, non? A catalogación final deste ano, por exemplo. Por lo tanto, eu creo que, independientemente de que teñamos que seguir traballando, tuvemos a gran suerte de que nunca foi calificada como zona NEC ningún dos nosos bancos marisqueiros. Quero dicir que tamén é unha boa señal, non? Sería un desastre se iso fose así.
Pero quero dicir que levamos traballado moito e nos preocupa moito o saneamento do noso Concello e nos preocupa moito, pois, sobre todo, os efectos que pode ter na ría de Vigo. Pero eu creo que na ría de Vigo os problemas son bastante maiores en outros sitios que precisamente no Concello de Soutomaior e iso sabemos todos, que o problema da ría de Vigo que non é o Concello de Soutomaior precisamente porque aquí, bueno, as cousas se están facendo, pois, non probablemente como a todos nos gustara, porque o tema do saneamento é un tema moi complexo, pero, bueno, razonablemente ben, non? E con respecto ao tema de axudar a cofradía, claro que vamos a axudar. Xa hai un compromiso deste alcalde co patrón maior, nunha reunión que tuvemos fai pouco tempo, pero que a mí me gustaría, porque, claro, non nos olvidemos que en Arcade, na cofradía de Arcade, ademais de xente de Arcade e de Soutomaior, hai xente de Ponte Sampaio, hai xente que pertenece a Pontevedra e xente de Paredes que pertenece a Vilaboa. E a mí me gustaría tamén, aproveito para dicir, que os concellos, que tamén é un porcentaje de xente, bueno, andamos aí no 50%, quer dicir que non é nós máis ou menos andamos aí no marisqueo, andamos aí 50-50, 50 de Arcade e 50 do resto. E me gustaría que tamén colaborasen, como vamos a colaborar nós, non? No tema decir, sí, pero no ano 2015 o problema é que pasou o mesmo, que hubo mortandade a meixa, e nós aportamos daquela tamén 10.000 euros. E os outros concellos, pois, foron a pedirlle e lle dixeron que moi ben, que estaba moi ben, pero Soutomaior aportou daquela, O sea, que quero dicir que a mí me gustaría que todos fósemos nese ambiente de colaboración e de que todos temos que, pois, oye, que todos, xa que estamos na ría, incluso o problema do marisqueo a flote, que sabedes que non só son de Arcade, Soutomaior ou Vilaboa, é que no marisqueo a flote veñen de Moaña, veñen de Rondela, veñen de toda a ría, porque aí non está o marisqueo a pé, pois sí que son só do noso entorno, pero no marisqueo a flote, onde hubo precisamente a mortandada este ano, ou non saben o que pasou de momento. Non saben o que pasou de momento. Iso foi o que me transmitiu a min o patrón, que están para ver a ver que pasou, que non saben o que pasou. Bueno, pois o asunto é que as ameixas non están. E, polo tanto, aí, quer dizer, aí eu creo que había que pedir a implicación xa non só de Pontevedra e Vilaboa, senón do resto dos concellos da ría, porque tamén veñen a faenar aquí aos nosos bancos marisqueiros. E, polo tanto, eu creo que aquí ten que haber unha implicación general de moitos, pero eu xa digo que o meu compromiso e o noso compromiso co patrón maior da Cofradía de Arcade quedou xa plasmado nunha reunión que tuvemos pois o outro día, na que efectivamente lle dixen que a nosa colaboración que iba a ser efectiva. Por lo tanto, bueno, nós, xa digo, seguimos traballando, ahora ainda no plan concellos metemos pois unha partida tamén para saneamento. É dicir, estamos sempre metendo partidas para saneamento porque nos parecenos un tema o suficientemente importante como para telo en conta e porque nos preocupa efectivamente pois ese sector tan importante que temos tanto o marisqueiro como o pesqueiro no noso concello. Vamos empezar polo final. Vai por diante, que concordo demais, co tema das axudas de todas as administracións e todos os concellos, sen ninguna dúbida. É dicir, lóxicamente, creemos que nós, como representantes da veciñanza de Soutomaior, lugar no que está a cofradía, na que está as instalacións, pois, lóxicamente, onde que se dirixiu o patrón maior, pois teremos que facer o que nos compete. Lóxicamente, claro que, ademais, creo que debe ser así, que todos os concellos, todas as administracións, a instancia do patrón maior ou da cofradía, quen sexa, se reúnan e participen doutras axudas dese tipo. Como, por outra banda, sí que se fixeron outros anos, Por exemplo, estou pensando no ano 2014, ou axudas de outras institucións, outros concellos, por exemplo, para causas similares a estas. Por lo tanto, creemos que, e ademais, alegrámonos de que se estatuto do concello, de que tanto o Concello de Soutomaior como outras administracións, incluindo a Xunta de Galiza, por suposto, que quen tenga competencia directa, participen, porque para nós é un sector productivo
fundamental. Perdón, non sei se... disculpe, salteime na réplica. Bueno. Bueno, pero despois, se acaso, Vale, disculpa. non hai problema. Entón, para nós, si creemos que é un sector productivo fundamental. O tema de traer a proposta de resolución aquí, a que se debe? Que simplemente foi unha cuestión de negociado co propio sector, e que estivemos analizándonos, incluso cando se falaba dos fondos FEDER, iso estivemos mirando a posteriori, porque a reunión que se fixo foi, se non me engano, despois de que o BNG fixese público o seu anuncio de que esas partidas non aparecen nos orzamentos. E o que se nos di, as persoas que cuestionamos, é que o compromiso que aparece é moito máis efectivo unha vez que aparece nos orzamentos da Xunta que aparece aquí. Que aquí parece que non se compromete ese investimento tal cal está aquí, e ademais non aparece prazo, que o que nos parece a nós, que tal como este é o compromiso agora por escrito a través de fondos FEDER, é moito máis negativo para os intereses do Concello de Soutomaior que se aparecese reflectido nos orzamentos como, por outra banda, insisto, aparecen outras edades. Entón, bueno, nós, en todo caso, insistimos, o que queremos é que iso se aplique xa, e que se inicie canto antes, porque un anuncio a un ano e pico vista, a ver, lóxicamente os problemas están riba da mesa e creemos que requiren solucións urgentes. E non é algo, eu lóxicamente non vou estar aquí a cuestionar todas as augas, ni moito menos, é dicir, creo que non é algo que nos corresponda a nós, os informes. Eu remítome ás peticións do propio sector. É o sector que non di, non somos nós. Polo tanto, eu creo que nestas cuestións é importante termos responsabilidade, é importante sabermos cal é a realidade do sector, é importante que, cando son os propios mariñeros os que nos están a decir desas necesidades que hai, pois nós, lóxicamente, creemos que debemos transmitilas e debemos canalizalas. Con respecto a que outros concellos argumento que daba, non? De que empreguen tamén as edades de aquí, que esa xenerosidade non o duda. E máis, eu creo que cair nunha atitude de localismo en cuestión dese tipo é un erro de dimensións épicas, é dicir, non se debe facer ningún caso, e máis, eu teño serias dúbidas de que en moitas ocasións a xestión dos problemas de saneamento recae nos concellos, iso daría para outro debate. Entón, pero bueno, xa que sacas ti o tema, a ver, non, eu digo porque, é dicir, eu insisto que é importante que esas cuestións se fagan, se executen e que se acade o acordo. Eu creo que iso é o que demandan de nós e, desde logo, nós nesas estamos. Nin a máis mínima intención de polemizar neste aspecto. Ao contrario. Entón, a cuestión é que xa que sacas ese tema, é dicir, lóxicamente tamén houbo unha reclamación ao Pexón pola capacidade que había de depuradora, reclamación que non se tivo en conta por parte de algúns concellos limítrofes, precisamente porque co incremento provisto de poboación que había, o sistema de depuración actual non daba abasto e non se correspondía coa realidade. Reclamación que se fixo hai xa varios anos, 3 anos, non, da aprobación do 4 anos da aprobación do Pexón, e que se tivese contemplado, non, cando foi a época de enmendas, falo, Ramón, non falo da aprobación definitiva, que se estivese contemplado naquel momento, pois igual non estábamos así nesta situación. Igual o procedimento se tería adiantado. Entonces, bueno, pero insisto, eu creo que iso insisto, cunha emenda, a parte eu creo que ben formulada e ben argumentada, que parte deste goberno non se tivo en conta. Pero, insisto, vaya por diante a nosa intención de que non se trata, non é esta proposta do BNG unha cuestión de polémica, ni moito menos. Eu simplemente creo que se os fondos se vai a facer finalmente cos fondos FEDER e que finalmente os proxectos están aí sine die, levamos 7 meses, estamos ali, nós o que creemos é que debemos ser un acordo para urxir a Xunta, esa primeira proposta de acordo, para que se axilicen eses trámites e se proceda a que as obras se fagan coa maior brevidade posible. Creemos que, e insisto, unha demanda do propio sector. Creo que podemos chegar a ese acordo tamén. Polo tanto, creo que no compromiso os temas de saneamento e separativas, non se trata aquí de facer unha cuestión de quen está máis saneado de quen, eu simplemente analizo que hai un problema concreto. Que noutros concellos pode haber problemas maiores, e noutros menores. Nuns hai problemas maiores que en Soutomaior, e noutros hai problemas menores. Pero creo que iso non lle interesa a ninguén, estar a competir.
nesas cuestións. O que demandan de nosos mariñeiros é que dá vida conta de que a separativa é un dos grandes problemas que está vendo, é certo, neste e noutros concellos, que os investimentos do canon vayan para aí. Por outra banda, está tamén xa no propio prego, non é nada que non sexa acorde ao que xa vimos falando neste propio concello. E creemos que tamén esa partida de 20.000 euros, o acordo que vamos a facer por parte deste concello, creo que debe ser outro acordo, en tanto é a petición é algo a cantidade da que con nós, cando menos, si se falou por parte do sector. Entonces creemos que son estas tres cousas, creo que son cuestións que deben unirnos, que poden unirnos, entonces é a proposta que fago a este grupo de goberno. Eu, polo que dixeches, entendo que estamos de acordo, entonces, polo tanto, se vos parece... Estamos de acordo que nós non vamos a votar ninguna proposta, porque a nosa proposta hai que presentárnoslas antes, non podemos vir a un pleno a presentar unha proposta que nos pode parecer moi ben, e de feito pareceme todo moi ben, pero se houbera unha proposta, pasa por comisións, nós podíamos facer o mellor achegas a esa proposta, mellorala ou empeorala ou deixala igual, non? Entón, vamos a ver, e queremos, como decimos, queremos querer consensos e queremos, non, estamos todos proactivos, non? Entonces, nese caso, hombre, non se nos pode chegar con, oye, mira, vamos isto e así, e facemos, hombre, creo que isto ten que ter outro tipo de traballo, non? E eu é que estuve reunido co patrón aquí, e co vicepatrón, e eu xa me comprometín con eles a unha partida orçamentaria. Ahora me veñes a vos, aquí hai que poner 20.000 euros. É porque non 50.000 ou 60.000 ou 30.000 ou... Quero dicir, vamos a ver, eu xa me comprometín co patrón, a que íbamos a facer unha cantidade similar a do 2000, xa digo, a 2015, que creo que fomos os únicos que aportamos. Creo. Creo que sí. Bueno, é igual que máis. Non sei. Pero pode ser no 2015, non no 14, no 15, que foi cando foron as riadas. Vale, sí. E, polo tanto, cheguei xa a presidenta de Aguas de Galicia me dice que no mes de marzo de abril teñen o proxecto xa para mandárnoslo. Hombre, que agora lle mandemos un escrito dicindo que, oye, que mira que estuve contigo hai unha semana e entonces eso que, no, ten que ser antes. Hombre, eu creo que temos que facer as cousas razonablemente. Se eu non me hubiera reunido con ela, pois efectivamente, podía, en todo caso, pois agilizar, decirlle, mire que desto non sai nada, a ver... No, hombre, teño unha reunión coa presidenta de Aguas e me dice, no mes de marzo ou abril temos o proxecto das depuradoras. Hombre, non me parece de recibo que no mes a principio de marzo lle mandemos un acordo plenario dicindo que eu falei contigo, pero que agora acordamos outra cousa. Hombre, podemos, se queredes, preguntar primeiro como está por escrito e despois actuemos en consecuencia. Hombre, eu creo que non tampouco as conversas e as reunións que ten o alcalde coa presidenta de Aguas de Galicia tamén teñen que valer para algo. É dicir, eu non podo agora saltarme toda esta labor e toda esta disposición de Aguas de Galicia como para ahora tomar acordos que estaríamos todos de acordo, que é dicir, que quen está en contra deso? Todos de acordo estaríamos en eso. Pero, hombre, as formas tamén creo que deben ser importantes, non? É dicir, se eu chego a un acordo coa presidenta de Aguas de Galicia como para que ahora reciba un... E, ademais, está falado co patrón maior. Todo isto está falado co patrón maior. E o patrón maior non me dixo outra cousa, que lle pareceu ben. E hai testigos, está o patrón, o vicepatrón, e veña con eles pois o secretario, creo que é, ou non sei quen, non sei, porque non é mariñeiro, pero non sei se é o administrador ou, bueno. E, hombre, eu creo que temos unha reunión outra vez co patrón todos e ou coa cofradía e vemos como, pero non me parece razonable, que despois de eu ter unha reunión directa coa presidenta de Aguas de Galicia e dicirme que os proxectos estaban en fase xa terminal, que agora lle digamos, oye, a ver que non me fío do que me dixeche, hombre, no, eu desde logo non son desa forma de actuar. Probablemente esa proposta está ben sin saber antes isto, pero, hombre, unha vez que sabemos isto, a mí non me parece que sea razonable isto. Eu creo que todo ten o seu proceso e a súa formalidade, non? Iso é o que a mí me parece e é o que nos parece, non? O problema é todo isto que levamos demasiado tempo esperando.
O problema de todo isto é que levamos demasiado tempo esperando. Eu sei que os anuncios, cando se fan, bueno, pois con intencións que sexan, non vou entrar niso, non me interesa. Pois, bueno, pois teñen estas cuestións, non? Pero eu creo que as propostas, canto máis concretas, canto máis nomes e apelidos teñan, e canto máis datas estén estipulados, moito mellor. Eu acepto que, incluso, para min, por exemplo, sería moito máis productivo, e non para min, porque así non lo din, que aparecese nos orzamentos e que aparecese como partida de Fondo Federal. Pero, bueno, digo porque implica un grado de compromiso moito maior que unha cuestión dese tipo, dentro do punto de vista administrativo. Pero, bueno, en todo caso, nos creemos que o importante, nos esa información dos proxectos que van a estar en marzo abril nunca estivemos, por outra banda. Esa información, en caso nos diga nos. En todo caso, eu sí que creo que por parte desta corporación, sí que é legítimo exixir que iso non se demore. En todo caso, tens que tiveches esa cuestión. Eu acepto o acordo, desde acadar un acordo conforme se lle remita un escrito a propia presidenta de Augas de Galicia na que se solicita información sobre cal é o estado e os prazos dese acordo e lle falemos, se estades de acordo, do importante e do urxente de que esas obras para un concello como Sotomayor se executen coa maior brevidade. Eu creo que é un acordo no que podemos estar todos de acordo e creo que pode ser unha boa proposta. Con respecto a propostas de axudas ao sector. Unha semana antes, uns días antes, de que te reunises co patrón, reunimos nós. Temos unha xuntanza uns días antes a este respecto, na propia cofradía de Arcade. Polo tanto, sí, digo xo, queda igual, non se trata aquí de quen estivo antes ou despois destas reunións, non, eu creo que o importante é chegar a acordos. Entonces, nós creemos que as cantidades da que se fala, é dicir, incluso, de feito, o feito de que non presentáramos proposta de resolución era máis pola capacidade de ser unha proposta aberta e de sermos quen de chegar a acordos e de sermos capaces de consensuar algo en beneficio do sector que polo mero feito, de presentar unha proposta pechada. A nosa intención é absolutamente a contraria. E nós creemos que esa cantidade, en todo caso, é tan fácil unha vez que está sabedes que hai un rexistro do pleno e que sabedes que está proposta en riba da mesa, que se vai estar este tema, descolgar o teléfono, cal é a cuestión que podemos aquí, creo que un tema que nos une, podemos chegar a acordos. É tan fácil como iso. Pero, bueno, en todo caso, non vou entrar nesas cuestións. O que sí creo é que esa cantidade da que falamos é unha cantidade da que falamos co propio sector. E insisto, creemos que todos os concellos, todas as institucións, todas as administracións, ante unha situación que pode ser grave, segundo nos trasladan eles mesmos, pois que podemos fixala. En todo caso, se non hai unha proposta concreta e queredes abrirvos a que isto se fale, facer achegas, eu instovos a que a semana próxima teñamos unha xuntanza coa comisión na que convoquemos ao propio patrón tamén e que podamos chegar a un acordo destes termos e esta cantidade. Entón, o acordo, se vos parece, sería xuntármonos portavoces de todos os grupos co patrón maior e acadar un acordo co sector para ver a contía económica a que se pode chegar por parte desta institución. Estamos de acordo? Claro, é que, claro, podíades chamar, pero se non sabemos cal é que non sabíamos cal era a proposta que viña ao pleno, como vamos a chamar a dicir, non podíamos, non tiñamos margen de chamada. Claro, é dicir, claro, que preguntamos? Non sabíamos que proposta traíades como para poder, claro, como para poder, se non nos traes unha proposta pasaría por comisión, sabíamos que íbamos a falar aquí hoxe, non? Entón, estar ahora aquí, pois, bueno, non é o mismo, pero é igual. A cuestión do saneamento creo que era esperable, ademais, cando os dous tivemos reunións co colectivo, creo que os dous sabíamos de que falábamos. Pero, en todo caso, estamos de acordo en xuntarmos a semana próxima co sector e acadar un acordo para tramitar estas axudas. Pero se nos sentamos por separado, da igual sentados... Pois ben, fantástico. Entón, se vos parece, o acordo será que a próxima semana temos a xuntanza para canalizar estas axudas. E, polo tanto, eu creo que nestas dúas cuestións podemos
acadar o acordo, se vos parece, votalo. Por unha banda, mandar ese escrito a Augas de Galicia Solicitando a información, prazos e urxindo a brevidade, e pola outra, convocar unha comisión, unha xuntanza, como queira chamar, a próxima semana, co sector e os portavoces dos 3 grupos para canalizar estas axudas. Estamos de acordo? Fantástico. Vale. Está todo falado xa. E a reunión nosa co patrón foi, efectivamente, chamámonos, el quedou de chamar para reunións e reunímonos cando el me dixo que nos reunimos, que estaba aberta a reunión. Pero bueno, que me dá igual que foi antes, que foi despois, No, que si, foi durante, eu creo que e polo tanto... eu creo que un tema fundamental para o noso Concello e creemos que un tema no que non debemos aforrar esforzos para apoiar un sector fundamental como é o sector do mar. Está claro, tan fundamental é que temos cartos en riba da mesa para tallalo. Pois vayamos a por él.